Señoras e señores, son casi as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos aquí no A Voltas co Prato. Rematou a Semana Santa, rematou o luns de Pascua, así que xa estamos nunha semana nova cociñando. E diredes vostedes, ai, Cañota, sempre repites. Pois sí, hai que seguirnos nas redes sociais, @voltascoprato, aí están penduradas todas as receitas que nos enviades e que fan os nosos cociñeiros. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía, un aplauso para eles. Moi ben, Moi ben, moi ben onte as túas piruletiñas. Hombre. As mazás. As mazás enteiras. Moi rico, Sin embargo, Estefanía descansou. Non fixo nada, Estefanía. Non fixen nada aquí. Non fixeches nada. Eu teño un fillo pequeno. Que bao. E hai que atendelo. É tan difícil de aturar como a ti? Para nada. É difícil. Non é difícil. O difícil é estar aquí aguantándote a ti. Bueno, o mellor é difícil para ele é aturarte a ti. Bueno, eso xa... Bueno, é mellor que lle preguntes a él. Veña, vale, facemos o programa. Se vos poñedes así, facemos o programa. Imos ver que nos trae hoxe o noso queridísimo Manolo de Cabana de Bergantiños. Hola, boas tardes. Mire, eu son Manuel Martínez, son do Concello de Cabana. Traballei ao Restor Retirao, fago as tortillas con gusto de pimentos. Os pimentos ponse nunha sartén e as patatas ponse noutra. Os pimentos, cando se mezclan cos ovos, mezclan sacando as patatas. Revolvese todo. O sal normal, hai que botarlle sal aos pimentos cando se fan, porque senón o pimento sabería un gusto distinto. Espero que os cociñeiros proben a facer unha tortilla así. Gracias. Moi ben, Manolo, que nos mandou hasta un vídeo de como estaba cortando a tortilla. E tiña pintaza, ademais. E tiña pintaza a tortilla. El decía tortilla de pimentos recheos, que é unha tortilla moi común, non? Moi habitual de pimentos recheos, ou de chourizo, ou de xamón. Pero a min dá a idea de que non van facer nada disto os cociños. Ou non? A ver, vamos dolle dar aí unha voltiña. Eu, neste caso, vou facer unha tortilla rechea de boloñesa. A ver. Como vas meterlle boloñesa a unha tortilla, Estefanía? Razona a túa resposta. A ver, razona ti. Mira, eu vou facer unha tortilla, logo voulle facer unha salsa boloñesa con champiñóns, vou facer outra tortilla e logo vou na gratinar cunha bechamel e voulle botar un pouquiño de queixo. Vas facer unha tortilla, vas facer boloñesa e vas meter todo iso despois no forno? E xa verás ti que rico está. É o que me vai facer gañar. A este señor a Semana Santa da cabeza. Sí, xa veremos ti, a ver como quedas cando vexa a tortilla. Bueno, Xulio ten un problema, que é que a última vez que fixo tortilla neste programa, digamos que non lle quedou ben. As dúas últimas. Que trauma tes ti cas tortillas? Non, ningún. Sempre me saben ben. Xa, menos aquí. Menos aquí. A ver, hoxe. E ti que vas facer? Porque vexo aí. Ves aí, tes de todo. Pois vou facer unha tortilla rechea tamén. Vou facer como un sándwich mixto vegetal, pero quitando o sándwich e metendo tortilla. Tamén dúas tortillas. Quitando pan. Quitando pan e metendo dúas tortillas. Entón, unha tortilla con maionesa, tomate, xamón, pementos, un pouco de todo. Os pementos que digo convidado, pois eu aseinos, ponos pelar e meto ellos dentro. Eso vai ser unha bomba. Eso vai ser unha gozada. Vai estar riquísimo, isto. Pois, señoras e señores, queden con nós con A Voltas co Prato, cociñamos tortilla rechea, marchamos con Estefanía Colmeiro. Veña, vamos alá. A ver, Colmeiro. Explícoche, teño o que xa son as tortillas feitas. Xa fixeches. Xa as A ver, a fixe. tortilla tampouco ten moita ciencia, non? Bueno. A ver, estas cousas que son sencillas, pois non te creas. Ao final, cada persoa que fai a tortilla ten a súa receita, ten o seu xeito de facela. Non, ademais, a tortilla pode crear moita polémica. Por eso digo. Neste programa, bueno, en toda Galicia e en todo o mundo. Porque, por exemplo, tortilla, a túa vai con cebola ou sen cebola? A miña vai sin cebola. E a de Xulio? Creo que pillou aí algo. Con A túa vai con? cebola e con allo. E con allo. Bueno, pois temos a Galicia dividida xa, podedes chamar se queredes ao 664-483419 e dicir se preferides con cebola ou sen cebola. E que vos parecen as tortillas que están facendo hoxe aquí os nosos cociñeiros. E recordade que, como todas as tardes, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 doutra. Estefanía. Bueno, pois... Así que sin cebola. Eu sin cebola. Eu cociña, bueno, cociña pataca en aceite, así moi miudiña. A min gustame moi
moi pochadiña, que se desfaga. Que cando a metes na boca se desfaga moito, non? Porque hai xente que lle gusta frita. O sea, frita. Que este crocante, así. Claro, e a min, en cambio, gústame a pataca moi desfeitiña. Eu son dos teus. E, bueno, neste caso, despois, bueno, mesturena co ovo e co sal, e a tortilla fíxena un pelín máis do punto que a mí me gusta. Vale. Porque para o ser rechea, para manipular, sempre convén que non este moi pouco feita. Vale. Moi ben, entón, por aquí tes cebola, cenoura, non parece? Cebola e cenoura. Sí. E cando isto xa empece a estar ben pochadiño, voulle engadir o champiñón, tamén en dadiños pequeniños, sí. A ver, quero ver como... Isto é para boloñesa. Como picas el champiñón. Paca. Isto todo é para a boloñesa, o sea, a boloñesa fala completamente aparte. A boloñesa fago, sí, aparte. É que eu non entendín ben aínda cal é a túa idea, quero dicir, vai ser unha... Non, é que non o entendín, de verdade, A ver, isto non é tan extraño. Non é broma, non. Tes pouco mundo, ou que? É super común, eu vou a Italia e pídolles unha tortilla con boloñesa en todos os sitios. A ver, ti esta fin de semana, onde estiveres? En Euskadi. Disme ti que en Euskadi en ninguna barra viches unha tortilla rechea? Sí, moitísimas, pero de boloñesa creo que ninguna. Cantas probaches ti? Unhas cantas, e créeme que... Ui, vai, que vivín ali 2 anos, créeme que provei moitas tortillas recheas, Faltou che ir a Salamanca, cañotas. Xa, pero que Bilbao non é Salamanca. Bueno, pois terás que ir dar un paseo, hai que moverse máis, hai que salir un pouco do norte. Sí, home, sí, claro. Arranco todos os días, en vez de ir á facultad, marchaba para Salamanca, probar tortillas de Estefanía Colmeiro. É o que tiña que fazer, é así. Eu digoche e recomendoche que deberías de ir a dar unha voltiña a Salamanca e ali xa verás como atopas esta tortilla. Mira, estiven en Salamanca algunha que outra vez, pero nunca vin a tradición que teñen de pinchos, porque son moito de pinchos, non? De tortilla rechea, tamén en Cantabria. Tamén en Cantabria, En Madrid faise moitísimo tamén. Se ao final é algo máis común do que nos pensamos. E seguro que hai moita xentiña na casa que tamén as Para fai. aquí faise moitísimo tamén, porque comentábamos antes, pero con pementos, ao mellor, máis que as mistas, non? Por exemplo, como a que está facendo Xulio. A ver, isto é o de sempre. É algo que admite prácticamente calquer recheo e un pouco vai no gusto. Bueno, pues marchamos con Xulio Mato. Deixamos aquí pochando a Estefanía Colmeiro, veña. Genial. Xulio Mato. Botalle cebola a tortilla. E allo. Mira, é que aquí teño a miña pataquiña pochada con cebola. Pero mirade pa aí, Con cebola. Vai facer tortilla pa cantos, aí? Entón, que fixen? Pois non sei, pois que dea. Pois que dea. Somos un montón, Vale, xa está, somos moitos, sí. Entón, que fixen? Unha que tiña pochada, dorei na tixola un poquinho de allo, botello aquí e mesturei no todo. Moi picadiño, vale? Porque vai darlle un toque moi... Perfecto. Moi rico. Entón, aquí, agora xa mesturei co ovo. Vou facer 2 tortillas. Vou empezar ca primeira. Vas facer 2 tortillas? E despois vou ir ca segunda. Voume botar pa atrás, porque pode ser que no momento de darlle a volta, pois que se lle rache un pouco a Xulio. Ou non. Porque ás veces pasan esas cousas neste programa, que se lle racha a tortilla, que non lle calla algo, bueno. Gustache eso, Xa sabedes como vai o tema aquí, non? Eso gustache a ti, Sí. Mira, que toque, que clase, que elegancia. Ves? Que pulso ten, Temos aí un pouquiño, que se va facendo. Moi ben. O sea, vas facer 2, e no medio varlle meter... E no medio vou meter todo o que ves aquí. Todo é mayonesa. Mayonesa. Xamón cocido. Xamón, queixo. Queixo. Vegetais. Sí. Tomate. E uns pimentiños asados. Uau, os pimentiños aí, Entón, vai ir por... Non nese orde, vou deixar o queixo arriba de todo para despois que a segunda tortilla me axude a fundir. Acabar de fundir. Moi ben. Pois creo que chegou o momento de que veña o noso convidado de hoxe a ver que lle parece a Manolo de Cabana de Bergantiños. Un aplauso para él. Manolo, vente pa aquí. Boas tardes. Manolo, xa ten actitude de patrón. Vale. Xa entra como un patrón, xa entra co móvil, o bolígrafo, e xa entraba así, a ver, veño ver os cociñeiros, ca mão na barriga. Eu son moi siberita. Era moi sibarita. Mas vemos probar que facer. Xa, pero ti... A cociñar teño a unha señora que cociña moi ben. Pero digo eu, ti estabas comentando que querías, ou que enviabas unha tortilla de pementos. Sí. Pero eles non te fixeron caso. Bueno, eu teño pimientos. Algo colleron. Algo colleron, sí, a tortilla, o resto... Pero viña tan boa que xa non quedou rastro. Amigo, vale. Pois vamos ver o que fai Estefanía Colmeiro. Veña, vente pa aquí, arrímate pa aquí. Eu vouche contar un pouco antes de que che diga nada, Estefanía. Vai facer unha tortilla que leve boloñesa. Non sei que che parece.
Eu non sou moito de carne. Xa. Vale, xa. É o primeiro, pero... Boa tarde, Manolo. Se me sabe, ten que ser moi ben feita porque daquela sí que é un número 1. Un número 1. Sí. Vale. A miña tortilla, aparte da carne, tamén vai levar queixo. Ah, vale. Eso non falla. Pero leva carne. Eso Leva xa carne, mellora pero moito. bueno, xa verás, eu de sempre, Vale, cos vale. verduriñas. Vale. Aí, entre as dúas tortilliñas. Valle quitando carne. Non se vai notar. Valle quitando carne. E botamoslle menos carne, e listo. Veña, contalle Pois como vai mira, ser o tema. estou facendo unha boloñesa. Primeiro pochei unhas verduriñas, cebola, cenoura, champiñón. Agora engadín a carne, que a estou aquí salteando. Vamos a dar un toque de viño tinto e logo rematamos con salsa de tomate. O viño tinto sí. Así pode ser que serve. Ah, vale. O viño, tal. O viño tinto. Aí xa falamos, Vale, aí xa falamos. Sí, sí. Solo che quero recordar que levar leva carne. Claro, non Pero é moi bueno, fuerte. botamos un pouco máis de viño tinto. E xa está. Vale, pois deixamos a Estefanía traballando, vamos con Eu da Xulio. tortilla prefería casi que fora bonito, pero ben, porque me sabe con as cousas de mar sempre. Ah, co bonito. Non é mala idea para outra ocasión, ves, para facelo. Vamos ver as de Xulio, tira para aí. Tira para aí, a de ver. Xulio como... Xulio Mato, mira, debe ben a volta. Ahora xa Ten boa xa tiña a pinta, ten boa primeira. pinta. Desta vez non lle rachou, tuvo que pechala un pouquiño. No, pachina, porque o pasara dun prato a outro. Claro. Bueno, entón, a primeira está. É unha boa tortilla xa, como Dios manda, Ti estás todo orgulloso, está todo orgulloso de esa tortilla, viste? Xa valía... Vale, un aplauso para a tortilla de Xulio. Xa valía Está todo orgulloso. Podesme dicir que condimentos ten? Espera. Escui. Cebola, No. allo, pataca e ovo. Cebola, allo, pataca e ovo. E o allo e a máis a cebola van ben na tortilla? Sí, xa verás. Eso non o provei. Manolo, despois dirmo. Vale. Tens razón cando entraches pola porta e dixetes que era negro. sibarita, eh? Sí. Tens razón, eh? Porque No, sí. con carné, teño aí. Tens o carné de sibarita. Bueno, Senón a miña muller está aí que o problema dele é que cando imos cenar os iberitas. Claro, Dime claro. que non podemos ir tantos días. Claro. Bueno, Manolo, tenche que preguntar cal das dúas crees que che vai gustar máis do que estás vendo agora mesmo. Teño que probar a bolonesa esa porque... A bolonesa. Tela que probar porque ainda non sabes. Nunca cousa o paso bin, pero... Nunca cousa a paso bin, dixetes. Así. Así Bueno, vale. de carne non. Pois, a ver que é o que pasa. De Pero un momento... día ten que ser o primeiro, ele Ten está que ser o contenta, primeiro. que eu creo que vai salir ben. Vale. Tens que ir sentar ali, Manolo, na cadeira aquela na zona de sufridores, vale? No, por aquí, por detrás, por aí. Un aplauso para Manolo de Cabana de Bergantiños, que está con nós. Naquela cadeira. Esa de aí, esa é a túa, séntate aí. Cambiaron de sitio. Atención a esta chamada, Xulio. Atención a Bueno, esta chamada. xa me estás sí. preocupando. No, atención porque imos viaxar ata Xove, porque ali está unha muller que lle fixe unha tortilla, sabes a quen? Non, medo me dá. A Julio Iglesias. Vamos falar con ela. Lola, que tal? Boa tarde. Hola, que tal, cañotas? Moi ben. Como estás? Moi ben, vendos tranquilamente, moi ben. Bueno, esta señora que está falando Hola, con Lola. nós é a nai de Roberto Vilar. Un aplauso para Lola. Gracias, cañotas, e para ti outro. Lola, así que, claro, eu sabía que lle fixeras no programa unha tortilla a Julio Iglesias. E gustoulle ou non? Correcto, muchísimo. Sí. Sí, encantado. E as que estás vendo aquí, que che parecen? Bueno, Ui. eu non lles botaría bonito nin allo, Ah. A tortilla para ser boa, eu penso que ten que levar chorizo. Chorizo ante todo. Eu estou contigo, entón ti és máis de carne como a Estefanía, non? Que lle bota a boloñesa. A de Julio Iglesias levaba moito chorizo, moito ovo e buena pataca. Ves? E bon aceite. É bo aceite. E non é porque fixese eu, pero... Non porque digas ti, non porque digas ti. Número 1, Un pouco sí, o que, Lola? Polo menos deu moito que falar, Sí, é verdade. Oiches, Lola, tesme que dicir, bueno, supoño que estás un pouco máis con Estefanía, pero cal é o segredo de ter unha tortilla tan espectacular como a que din que tes ti? Mira, non me sale ben sempre, E Xa. sempre salen iguales. Xa. No frite a pataca, que non se pase nin demasiado, nin tampouco pouco. Ves? Non sabes? A Porque pataca tamén que está nin moi frita, moi seca, nin tampouco moi empapada en aceite, aí hai un problema. Xa. A pataca. A ti gusta che callada ou non?
Non, un pouco callado. Non tan crudas, tan verdes como as poñen algúns nas quero. Non me gustan. No. Porque senón botou os estrelados e un teu pan. Xa, eso é certo. Un pouco callada. Un pouco me gustan secas, así desas, tampouco. Xa, e con cebola ou sen cebola? Bueno, aquí hai máis sin cebola con cebola. A mí gusta non moito con cebola, Bueno. Pero claro, a gusto de todos, non sabes? Xa, Unha casa de familia non lle gusta a todos igual. E a Robert como lle gusta, con cebola ou sen cebola? Gustan de todas as formas. De todas as formas, De boca non ten problema. É igual. Oiches, chivoume un paxariño que o xoves no Land Rover vai estar Carmen Lomana e vai ter que facer unha tortilla. Pero difícil. Difícil. Deberá ir Luís, que facía mellor. Vale, cal crees que vai estar máis rica, a de Xulio ou a de Estefanía? Eu, pásame como as que están aí tamén concursante. Votaría perdonándome Julio pola outra. Bueno, por A mí. ver. Sí, pola de Estefanía, dixo. Bueno, Exactamente, sí. é o que hai. Gracias. Gracias de todas É o que hai, formas, Lola. é o que hai. Gracias de todas formas, Lola. Lola, Gracias a vosotros. mandamos un bico moi grande para ti, para toda a familia. E xa sabes que podes vir cando queiras, por suposto. Encantada, iría todos os días, porque me gustaría estar aí. Pois vente un día que estás máis que convidada, vale? Un abrazo para Ven. todos. Un bico, chao. Un besiño, Chao, corazón. Lola. Chao. Chao, Lola. Lola, nai de Roberto Vilar chamando ao programa, Apoyando a Estefanía. E apoiando a Estefanía. Eso xa é algo inédito, Eu non? tomo nota. Oye, fixastesvos a torre que ten aquí Mira, Xulio montada claro. ca súa tortilla? Eu xa estou... Ten unha torre espectacular, de tortilla, mi madriña. Mira, aquí xa hai Sí, sí. maionesa, os brotes de verduras, o tomate Moi e ben. o pemento asado. Moi ben. Que está mal que o diga eu, pero ten unha pintaza. Ten unha pinta moi boa. Xulio xa ten máis ou menos montada, a ver como se vai Estefanía. Contame. Pois eu teño aquí xa a salsa boloñesa reducindo para que este máis espesiño que a salsa. Ajá. E por la outra beira teño aquí a bechamel, que é o Buah. que vai ir por riba, Maravilla. facendo esa capa para gratinar. Eu creo que isto non o vai superar Carmen Lomano xoves, É imposible. Ni de coña. Isto é moi imposible. difícil, é moi difícil. É moi difícil de moi superar, difícil. pero teremos que ver no Sempre hai Land que Rover xoves. intentalo, Vámoslle contar- efectivamente. Como? Hai que velo. Hai que velo xoves no programa, a ver que é o que pasa. Vámoslle contar a Galicia 4 cousiñas, porque poñer recheo ou non? Esa é a cuestión. Xa vos anticipo que hai debate, cuñados e cuñadas. Con este tema ides triunfar na próxima xuntanza familiar. Como podedes imaginar, as tortillas admiten case calquera recheo, sexen verduras, carnes con maionesa en frío ou quentiñas con tomate e queixo fundido. O caso é traballar con cabeza e non pasarse. E sí, tedes varias opcións. Facer 2 tortillas de pataca ou unha de pataca e outra francesa. E tamén está o camiño dos valentes, que son os que abren a tortilla á metade despois de cociñar e méteno así no medio. Que pode pasar se levades unha destas obras de enxeñería ás nosas festas da tortilla? Pois non o sei, é verdade, pero seguramente vos irá moi ben. Xa queda menos para Adelaro, Carcacía ou Betanzos, así que, se queredes dar que falar, probade as nosas receitas de hoxe. Como sempre, estarán nas nosas redes sociais, @avoltascoprato, e quedará todo penduradísimo, xa o sabedes. A ver que fai Fanny. A mirar. Como recende, Ui, como recendiste, Bueno, para bechamel non che dixen as cantidades. E bechamel, sí, Bechamel, perdón. 25 gramos de manteiga, 25 gramos de fariña de trigo, Ajá. 250 de mililitros de leite, 25, 250. e rematamos con sal, noz moscada e un pouco de pementa. É que en canto lle botaxe a noz moscada empezou a cheirar moitísimo, verdad? Porque era verdad. ese cheirillo. Bueno. É moi rico. E xa está, cocidiña. Isto que vai por riba da tortilla? Napando, sí, cubrindo que a Cubrindo tortilla, sí. Sí. E logo o queixo e para o forno. Ui, moi ben, Moi rico. Eu agora que empecé a cheirar a A ver, boloñesa. cañotas. A ver, soplar. Degusta. Estás- Bueno, a ver se non te me- vou queimar. Claro, non A me ver se te vou queimes, queimar non me e despois non... queimes. A ver, veña. Que tal? Pura poesía, non? Pura poesía, está deliciosa, a verdade que sí. Vamos cos 50 euriños. Que tipo de tortilla fai hoxe Fanny? Que tipo de tortilla fai? Boño, o sea, rechea de boloñesa Sí. con bechamel. Vale, tortilla de boloñesa con bechamel. Que tipo de tortilla fai hoxe Fanny? Boloñesa con bechamel. 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Chamade, Se xades a nai de Roberto Vilar ou non, podedes chamar todos e todos os que queirades. Nos encantadísimos. Creo que vas rechear, non? Sí, de Vale, boloñesa. Vámoslo ver.
enterra en boloñesa esa tortilla. Ademais, vai enterrar de verdad, enterra. Hombre. Enterra aí. Yo. Bueno, non lle vou botar toda, porque senón a mellor a noso convidado Manolo... como non lle gusta a carne. Claro. Aí vou xogar un pouco... Hai medito, Verdad? Hai medo agora, Tanta tortilla boloñesa e agora aquí. Ai, mi madriña. A ver, Xulio, medo non teño. Xa. Sabes, pero... Preocupación, un pouquiño, pues, tal. sabendo os gustos do convidado, claro. Vale. Bueno. E agora o seguinte paso? Tapar coa outra tortilla. Uau. Co outro tortillón. Recordamos que esta tortilla vai sen cebola. Sí. Ai, que racha un pouco. Te entiendo. Pero isto non pasa nada, porque agora coa bechamel Ah, vale. Mi facemos madriña aí un... Vaya 2 pisos de tortilla, Que pintaza ten isto, Fuá. E agora xa... Ui! Aí vai, que lle racha. Aí vai, Estefanía. Inda por Mira, riba. agora non te preocupes, porque, mira, vou no ranxar coa bechamel, xa verás. Sí, valo ranxar, non vas deixar para atrás a parte rota para que non se Que vexa. non, cañotas, fíate de min, que a bechamel vai facer aí un pouco de pegamento. Xa está. Isto vai estar Que riquísimo. pasada, Sí que ten unhas... Eu estaba mirando antes para de Xulio, tiñame moi bo aspecto, pero isto... Isto que? Es un Isto que? chaquetas. Son chaquetas, tío. Que isto está Isto moi bo. xa verás. Guau. Xa verás, sorprende. Guau. Que pasada. Bueno, e aquí vamos a poñer así un pouco de bechamel. E si teño que comer isto, como? Pois con moita calma. Con calma. Con calma. Con tranquilidade. Si che gusta a cervexa ou o viño, pois acompañando con un acompañamos chopiño, algo, si iso é moi importante. Que maravilla, E recordade que vai rematar no forno, Con queixo por riba. Certo, o forno para gratinar, nada máis. Nada máis. E o queixo eso para que funda, gratine e fuera. Neste caso que é un arzúa, non? Creo, Ibache parece decir- arzúa, pero podría ser outro. O que máis che guste, podrías usalo Un San Simón, afumado, si queres, o que efectivamente, daría un toque afumado e fuera. Vale. Veña, vamos repartir 50 euriños, a ver con quen falamos. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Con quen falamos? Hola, boa tarde. Hola, Hola, con quen falamos? con Raquel de Ourense. Ai, Raquel de Ourense, que tal? Boa tarde, como estás? Ben. Estás familiarizada cas tortillas ou non? Si estás familiarizada cas tortillas, si che gustan. Sí. Sí. Pero a mí gustame con cebola. Muy bien. Estefanía, que? A tortilla sin cebola, non. Como Dios manda, muy bien. Hai que diversificar. Pero mira... A ver, a tortilla sin cebola non me gusta. Xa, pero Raquel, escoita. Tampouco é que sea moi fan da tortilla con recheo, pero bueno. Entonces, mellor, o que queres son os cartos, non? O resto, en calquera caso, a boloñesa leva cebola, Iba a decir, claro, neste caso... A boloñesa leva cebola, xa xa, compensa. efectivamente. Xa compensa. Sí. Bueno, Raquel, pois non che gustará a tortilla rechea, pero os 50 euros sí. Veña, vamos alá. Que tipo de tortilla fai hoxe Fanny? Boloñesa con bechamel. Moi ben, Moi ben. 50 euriños que marchan para Ourense. Un bico grande. Chao, Raquel. Moi bien, moitas gracias, boa tarde. Chao, boa tarde. Vamos con Chao, Xulio e deixamos chao. aquí chorando a Fanny. No, deixamos a Fanny gratinando a súa Gratinando tortilla. tamén, gratinando. Que fixaxe aquí? Mira, xa teño todo listo. Fáltame solo quitar esta cando este callada. O máis importante do programa de hoxe é que Xulio fixo 2 tortillas e aínda non lle romperon. Aínda está a tempo. Aínda. Aínda está a tempo. Pero de momento vai ben. Veña. Se non me rompen, Felicidades, aplaudimos, che. No, se me rompe? Ai, aplaudimos, veña. Veña. e se me rompen, E se lle rompen, aplaudimoslle máis. Aplaudimos tamén. Aplaudimoslle máis se lle rompen, porque, de verdad. Eu non é por meter Alá. presión, pero quero ver este momento. Vale, sí, veña, vente pa aquí, vale, vente pa aquí. Veña, vamos ver como Xulio... non me presionades, Vamos ver como Xulio pode rachar unha tortilla unha vez máis, sería a Veña pa aquí, terceira, por si acaso. na televisión de Galicia. Bueno, bastante Tortillón, ben, bastante ben. Ainda non está posta. A ver. Que ben. Moi ben, Xulio, moi ben, Pois xa, mira, ahora con este calor, Funde se o sale todo queixo. como ten que salir, ten que se me fundir o queixiño Hola. e facer todo como unha Como tortilla rechea. Unha tortilla rechea, non? Ten unha pinta espectacular, Está E mirade bonita, que non? grande é enorme, esta tortilla, Este é un gigantesca. pincho que vale por dous. Mira pa aí. Bueno, chegou o momento de falar co público, a ver que lle parece a Manolo. Vamos pa lá, veña. Vamos con Manolo. Hola, que tal? Boa tarde.
As tortillas ben, verdad? Teñen boa pinta, non? Xa o sei eu. A xente de Cabana caendo lla baba, Manolo? Hombre, están pensando na rechea. As dúas están recheas, Manolo? Sí, sí. Eu creo... A ver, espera, é que aquí xa empezaron a falar antes de tempo. A ver, A Julio encántame. Xulio encanta. Pero Xulio ou a tortilla de Xulio? Bueno, a tortilla, que teño un... Bueno, vale, non se pode. Xulio además está casado, Mas eu... Vale. 40, bueno. Bueno, quen queres que vai gañar, Manolo? Bueno, hai que esperar ao final para... Hai que probalas. Non todos non son de carne, eu non son de carne, pero hai moita xente que lle gusta a tortilla de carne, seguramente... Hai que ver. Seguramente daremos o veredito ao final do... Moi ben. Ao probarlo, Pois non? despois levantamos a Manolo e levámoslo probar. Un aplauso para a xente que temos hoxe aquí con nós, con a Voltas co Prato. Vamos para lá. Xulio, está ben porque ti ou triunfas ca comida ou triunfas por cas ti. Chegou, sí. Sabes? Ou pola comida ou por cas ti. Xa está. Pois vamos ver ahora polo que é, Vas alá. cortar. Vamos Vas a ver, cortar. Uf. Vamos alá. Corta aí. A ver como sai iso, A ver o que sae daqui, Que maravilla, Que maravilla. Bueno, que maravilla. non digas tan pronto, non vai a ser... Pero Hola. bueno, eu penso que... Carai, Xulio Mato. Moi ben. Por certo, pregunta de concurso, de que está rechea a tortilla de Xulio Mato? Un misto vegetal, como un misto vegetal. Como se fora un sándwich, non? Sí. Como un misto vegetal. Como un misto vegetal. Pues Esa é a non resposta. 664-4834-19, 50 euros en xogo. Chamade, por favor. Misto vegetal. Misto vegetal. Vou con Estefanía. Ves, eu vou con Estefanía porque eu xa vin aí colocada ela. A ver. Abre. Tachán. Vamos a poñer un tachán. 1, 2, 3. Aí está. Hola. Tortilla o qué? Hola. Atención. Fixádevos que bomba tan espectacular, Mirade. Queixo, boloñesa, bechamel. Vaya pinto ten isto, Manolo, chegou o momento máis importante, o momento máis importante da tua vida. Levántate, Manolo, camiña cara a nós, porque non te vas ver noutra como esta. Vente, vamos, vente, un aplauso para Manolo. Mima, que preciosidade, Estefanía, que preciosidade. Gracias. Manolo fixo así. É que... Estás listo? Veña, vente pa aquí. Pasa pa aquí, ponte aí. Ai. Agora mesmo, Manolo, está toda Galicia mirando pa ti e hai xente que se está acordando de toda a túa familia, Eu miro Da para sorte as que dúas. tes, claro, da sorte que tes. Claro. Veña, ponte a probar. Vai probando das dúas. Ata Que logo. vai probando das dúas, que, mentras tanto, nós temos que repartir cartos. Mi mae, facía tempo que non vía os compañeros do programa cos dentes longos así, mirando para o resto. Creo que vamos a Ferrol. Eva, boa tarde. Había que ser sibarita. Hola, boa tarde. Como estás? Ben. Ti eres de tortilla rechea ou non? Sí, Ves? me gusta moito a tortilla. Xa, e así rechea como as que estamos facendo hoxe tamén? Ou eres de tortilla normal? Tamén. Bueno, Sí. seguro que che gustan máis os 50 euriños, así que imos aló. De que está rechea a tortilla de Xulio? Misto vegetal. Moi ben, 50 euros, que marcha para Ferrol. Graciñas. Eva, un bico moi grande e xa sabes que podes vir ao programa cando queires, que estás convidadísima. Moitas gracias. Vale, veña. Chao, ata a próxima. Chao. É que sí que é sibarita, Eu son- Sí que é sibarita. Mira, proba con estilo, con elegancia. Que pro... Moi ben, moi ben. Pasa que... Pois dalle aí, meu home, que temos que darlle paso aos da hora galega. Estás listo? Telo claro. Está dubidando, Está dubidando un poquinho. Dúas receitas espectaculares e dúas tortillas recheas e hoxe sí saíron no programa, porque outras veces non saen, pero hoxe sí. Vamos alá, dá de mamao. Manolo de Cabana de Bergantiños, o home que odiaba a carne, pero imos ver se neste caso lle gusta ou non a boloñesa. Manolo, quen gañou a Voltas co Prato do día de hoxe? Se che digo a verdad, pois vou dar a boloñesa. ¡Oh, Estefanía Colmeiro saltou a noticia! Moitas gracias, Manolo. Moi ben! Graciñas. Moi ben! Moitas grazas. Oye,
Qué maravilla, ¿eh? Qué maravilla. Estaba rica. Está primera, está Pues rica. nos encanta ir. Manolo, vémonos, cuídate moito. Señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Ata mañá.